Nacionalista Galego ao vindeiro pleno instando o Goberno do Estado a revisar e modificar os acordos internacionais asinados coa Santa Sede alá polos anos 76 e 79 para adecuarse ao carácter confesional que ten o Estado español e que, polo tanto, supoña a supresión dos privilexios dos que goza a Igrexa Católica no Estado, e nomeadamente que permita a suxeición ao pagamento do IBI como calquera outro lucense, como calquera veciño do seu patrimonio, que paguen os seus impostos como calquera outro veciño ou veciña de Lugo. Instamos tamén o Goberno do Estado e quen competa, mentre non se leve a cabo esa revisión contemplada neste primeiro punto, esa revisión dos acordos internacionais coa Santa Sede, pois a negociar coa Igrexa Católica unha compensación aos concellos por estar exenta do pagamento do IBI. Compensación que entendemos, non o citamos aí, pero que se pode facer vía, o que sería máis lógico neste momento, vía algún tipo de compensación económica, ou noutros casos se podría negociar tamén o uso deses bens inmóveis. E tamén instamos tanto ao Parlamento de Galiza como a Xunta de Galiza que faga propios estes puntos anteriores e que entre todos instemos ao Goberno do Estado a suprimir eses privilexios de que goza a Igrexa Católica, eses privilexios de que goza a Igrexa Católica, e, mentres tanto, que se lle solicite unha compensación aos concellos galegos por estar exento do IBI, tendo en conta, ademais, que Galiza, despois de Castela e León, é das comunidades autónomas onde máis bens ten a Igrexa Católica e, polo tanto, onde estamos facéndolles un grandísimo favor polo de agora. Iso é o que quería comentarles. O portavoz do Grupo Socialista abondará nestes asuntos.